En canto aos meus comezos coa escrita, pois, eu teño a lembranza de que escribo dende sempre, pero máis directamente da miña escrita co galego me remontaría aos meus tempos de instituto. Daquela, o Día das Letras Galegas non era un día morto como é hoxe en día, un día que non é lectivo na actualidade, que é festivo. Pois naqueles intres eu creo que facía segundo ou terceiro debut, tampouco lembro exactamente. Pois, o Día das Letras Galegas no instituto era un día de celebración, que se celebraba unha serie de actos en lembranza do homenaxeado dese ano, e se facía todos os anos un concurso literario. Evidentemente, como era o Día das Letras Galegas, pois o concurso literario era en galego. Había tanto un concurso de narrativa como un concurso de poesía. Eu animeime a participar, era un gran lector, escribín un pequeno conto e fixe uns poemas. E se non lembro mal, creo que gañei o primeiro premio de narrativa e o segundo de poesía. Miña nai aínda garda unhas plaquiñas de alpaca ali que gravaron e que me deron no instituto na casa. Foi o primeiro premio de literario que ganei. O problema é que tardei 25 anos en ganar o seguinte. É dicir, tuve un tempo aí no medio que estuve bastante fastidiado, a pesar de que seguín escribindo. Lembro perfectamente a historia do relato. Pois se titulaba Arturofrenia, e relataba a reclusión nun psiquiátrico de un tío que se creía o rei Arturo, que estaba totalmente trastornado totalmente. Lembro que a influencia fundamental dese relato foi a descoberta. Eu xa era un lector de literatura en galega, tanto a literatura en castelán. Na miña casa sempre houve unha gran biblioteca. Meu pai e miña nai eran grandes lectores e había libros en galego, en prosoibo. Eu xa lera a Cunqueiro, a Dieste, a Fole, a todos os clásicos. Pero a orixe dese relato é fundamentalmente o xo que causou en min un libro de Ferrín que se chamaba Pérceval e outras historias, que era un libro, me parece que é dos finais dos anos 50, que naquele momento eu creo que era lectura obligatoria nos institutos. Eu, cando o lín, que andaba moi enganchado co tema artúrico, pois quedei maravillado. Logo, posteriormente, lín tamén nesa época Amor de Arturo, tamén de Ferrín, relacionada co tema artúrico, e aí nace ese relato. E logo, como comecei escribindo esos primeiros textos en galego, pois continuei co galego. Pero tampouco foi unha decisión nin consciente, nin ideolóxica, nin nada. Foi casi dun xeito natural. Hai que recoñecer que naquele momento eu era castelán falante, por exemplo. E seguín sendo moitos anos castelán falante, levo sendo galego falante, pois non sei, ao mellor, 10 anos, pero daquela éramos castelán falantes porque incluso na educación os meus fillos, non sei por canto tempo están escolarizados en galego, pero eu daquela non estaba escolarizado en galego. Nos me parece que tiñamos un par de horas a semana de literatura galega donde se falaba galego na aula, pero logo o resto das asignaturas eran en castelán e todo o mundo do instituto era en castelán. Había algún profesor moi moderno e progre daquela, deses que fumaban en clase, que te convidaban cigarrillos, que daban as clases en galego. Lembro algún profesor de química, me parece, pero era algo excepcional. E como comentaba antes, seguín escribindo e durante 25 anos presentándome a un feixe de premios, perdéndoos todos, hasta que no ano 2005 eu xa decidira deixar a literatura, porque, xa estaba aburrido de escribir e non dar publicado, nin gañado nin premio, nin meter a cabeza no mundo editorial. Pois no 2005 decidira xa finalmente deixar as letras, a escrita en galega, dedicarme á familia e ao chollo, e gañei o premio de poesía do Concello de Carral co poemario que presentara. E logo ese mesmo verán, no 2005, a través dun ilustrador, mandara a editorial Tambre os primeiros capítulos dunha novela que estaba escribindo juvenil. O editor lle gustou e me publicou a novela. Logo publiquei un par de novelas posteriormente tamén con Tambre, me presentei a un curso de literatura infantil, a un par de concursos de literatura infantil e gañeinos, e logo publiquei a miña primeira novela con Xerais, que levou o premio da crítica. E supoño que, como yo digo sempre aos rapaces cando vou polos coles, supoño que un escribe porque lee. Eu sempre yo digo a todos eles: a ti, se che gusta moito a música, hai un momento na túa vida que vas coller unha guitarra e tratar de facer uns acordes e sacar unha canción. Pois eres un gran lector. Eu fui un voraz lector de
de preadolescente, de adolescente, pois hai un momento en que te pos diante dun papel con un bolígrafo daquela, ainda non había moitos ordenadores, e que tentas escribir un texto, e supoño que a un rapaz que lle gusta na actualidade, por exemplo, moito o cine ou as series de televisión, hai un momento en que colle unha pequena cámara de vídeo e tenta facer un corte, un pouco por imitación, e entendo ademais que é fundamental para ser un bo escritor ou ser un escritor e chegar ser un gran lector. Estamos construídos de todas as nosas lecturas. Eu son dos que penso de que xa está todo escrito desde os tempos de Homero, a Odisea, a Iliada, xa quedou todo escrito sentado na mitoloxía grega, están todas as historias que pode haber no mundo, e logo é un continuo reescribir sempre os mesmos vieiros, e por eso un proceso pois natural. Parece que sempre temos que justificarnos porque escribimos en galego como se fósemos criminais ou algo así, pero bueno, é un rollo que a mí me sigue sorprendendo. Eu vou polas escolas e aínda unha das primeiras preguntas que che fan aos rapaces é por que escribes en galego. A min dame 100 patadas. Últimamente xa ninlles contesto, lles digo porque me peta, ou lles pregunto, se foses inglés, en que escribirías? E que parece que tens que estar justificando como se estuveras cometendo un delito de lesa a majestade. Ademais, eles que teñen a ventaxe de que hoxe en día están escolarizados en galego por pouco tempo, ademais, me parece a min, dun xeito natural, hoxe sigo lendo tanto en galego como en castelán. Recoñezo que leo máis en galego, inglés ou francés que en castelán. Frecuento pouco a literatura en castelán, pero bueno, é un proceso. Tampouco me pecho a escribir un día algo en castelán, pero creo que xa non me sairía tampouco. Colaborei na traducción dun dos meus libros ao castelán e tive en serios problemas de traducir o libro. É dicir, tuve que compraste un dicionario galego-castelán para traducir as miñas propias palabras, que era sorprendente, porque eu teño, por exemplo, meus avós eran do rural, e malia que non eran moi galego falantes, toda a súa fala estaba chea de palabras en galego. Eu sei os nomes das árbores en galego, sei o nome dos pasaros en galego, non teño nin puñetera idea como se chama unha bidueira en castelán, e que non sei que árbore é, e cos nomes dos pasaros e con moitas outras referencias que teño do mundo do rural, pois non teño a bagaxe en castelán que teño en galego. E logo, aínda que non o pensemos, hai moitísima xente que cree que fala en castelán e está falando en galego. Sobre todo notas nos xiros, nas construcións das frases, no emprego dos tempos verbais. A mí me pasou nesa traducción, eu creín que estaba en castelán e cando a mandei a Madrid, pois o colle un editor de Madrid, ve a traducción e se di e queda todo sorprendido de que ali non se fala así, e que ese castelán está como agalegado en canto a expresións e construcións. E logo a xente sorpréndese de palabras como colo, por exemplo, ou receso e todo eso, que son palabras galegas de toda a vida, e quedan sorprendidas de que sexan galegas cando se empregan habitualmente na súa fala en castelán. É dicir, que a lingua está, como di Manolo Veiga no profesor de Begliota, di que a lingua é a pel, e a pel vai con cada un de nós. Pois eso, o galego é a pel e vai canda nós, e aínda que sexamos habitualmente falantes de castelán, a tes metida aí debaixo. Ao mellor non un rapaz nacido en Vigo e que teña agora 15 anos que tivo pouco contacto con galego, agás na escola, e xa non ten esos referentes que tivemos as xeracións anteriores de que os teus avós vivían nas aldeas e que pasabas ali os fines de semana, os veráns, e tiñas un montón de referencias do galego. A mellor esos rapaces son unha excepción, pero logo toda a nosa cultura, a nosa tradición ven da terra e ven do galego.